Unha amizade incondicional vai se tecendo entre os xemelgos Lois e Inés e unha nena refuxiada siria, Nahla. Nahla, Lois e Inés conviven no seu tempo de lecer nun espazo natural fermoso e vivo, a praia e as zonas húmidas onde aparecen e desaparecen as lontras. A avoa Maruxa comparte amorosamente memoria co seu neto e a súa neta. O relato da avoa pon luz sobre o presente e axúdalles a comprender.